Da celebración profana dos arraianos, no que vimos aquí ao principio do mundo, unha vez máis. Temos varios principios do mundo. O ano pasado estivemos alí en Ludeiros e moitos de vós pois repetistes, co cal vexo que temos bastante Devoción. Capacidade de atracción, sí, misteriosamente. Entón, simplemente darvos a benvida a todos aquí á fronteira da Meixoeira, con beizóns aos amigos do Casto Laboreiro, Núcleo de Estudos e Pesquisas, Xosé, Américo, que fixeron posible que hoxe esteamos aquí. Evidentemente, gracias a todos por estar aquí, especialmente pois a xente como Gloria, que xa o ano pasado tamén nos acompañou e que me consta que estaba toda ilusionada de hoxe vir aquí. E evidentemente, beizóns ao arraiano maior do ano pasado, Méndez Ferrín, e o arraiano maior entrante, que é o Pai Fontes. Dous persoeiros ilustres arraianos, para nós referentes, cada un un pouco no seu eido. Pai Fontes, que onte estivo ademais de festa, porque el foi o inventor da festa das bruxas. Un cura que inventa unha festa das bruxas xa de por sí merece un recoñecemento internacional e universal. Sen máis, déixovos con Suso, que... Irmáns arraianos, por segundo ano, esta vez en Castro Laboreiro, onde comeza o mundo, onde o vento non para de esculpir o seu tempo na pedra con todas as formas imaginables, nun lugar que en sí é un auténtico monumento, onde as fronteiras son a imaginación e os prexuicios de cada quen, onde os primeiros poboadores agarraban a eternidade en túmulos funerarios que simulaban estrelas nas noites estreladas deste ceo sempre agradecido. Poñémonos en mans de Américo e de Xosé, que son estes dous persoeiros ilustres do Laboreiro, herdeiros do padre Aníbal, mellorado, contemporaneizado, e nada, entonces nada, o que vos Vamos recapitular então o programa, que há gente que tem algumas dúvidas. Moi ben. Agora, imos sair daqui, estamos numa zona de Inverneiras. Inverneiras era a casa que nós estávamos durante o inverno, 3 meses. A vila, o lugar da vila de Castro Laboreiro é um lugar intermédio entre as Brandas e Inverneiras. Normalmente tudo o que está para riba da vila é Branda, tudo o que está para baixo é Inverneira. Meixoeira era uma inverneira, claro que agora é um lugar fixo, as pessoas optaram por ficar aqui, reconstruir umas casas, mas tudo o que estão a ver, nós imos baixar agora junto ao Marco 53 e imos passar o rio Laboreiro para o outro lado. Ou seja, nós imos sair daqui, 52, 53, Marco, Rio, passamos para o outro lado e imos parar na Cavada Velha, que é uma ponte que é monumento nacional, tem outra ponte mais velha ao lado, há uma capela, vamos servir um porco com os doces e vamos estar ali um bocadinho em convívio, ver o rio, tá, tá, tá. Sí. Dali saímos de carro, subimos até ao lugar intermédio que é a vila, passámos a vila e ímos parar numa branda. Nessa branda ímos sair do carro, é um sítio de mau, o sítio não é muito bom para estacionar, mas vamos nos tentar arranjar ali. Subimos, o passeio é muito leve, o objetivo do passeio é para vocês perceberem as brandas e as inverneiras. O passeio é mesmo para vocês se aperceberem do espaço e ver longe, conseguem ver muito longe. O passeio é muito leve, toda a gente pode ir, o caminho é bom, demoraremos uma hora, mas de passeio são 20 minutos, porque vamos pagar e vamos a conversar. Dali tornamos... É aquele, parece aquele que está lá. Foi de certeza. Parece, ora a ver, Cheira, mostra aí a mulher deitada, parece? Onde empeza a raia seca. E ese coto da provincia de Ourense, é Portugal, por iso non te ubicas ben. Pero che parece, entón como carallo podo ter Portugal aí e Portugal polo outro lado? É unha especie de península que entre a península de Ourense. Portugal e outra España, que era Souteliño. Arcos abertos, pedra esfolada, con emplastos de lique. Esta beleza que fere e lambe, ou es de aquí ou estás de máis. A musical balada que molla o corazón coma un húmido verso. Así sean polos cómaros. Sorprendíanos furgando nos armarios da infancia. Baixan ríos de alcanfor polas Fumes de Baracaldo, Rentería, Sestao. Invernías nos corpos desde dentro e ferro húmedo. Vejo nos teus olhos um rio Tiça descer e na margem A espera permaneço dun anel quieto. No que se engaste razón e millo cordo. Que abrangue o sangue. Sempre o mesmo aforismo baixo o mesmo guarismo. O que espera, desespera. Libertad.